O BNG da Pobra vén de recibir a resposta da Policía Local respecto á actuación relacionada coa retirada da praca de Anxo Rei Ballesteros o pasado domingo, e para a súa sorpresa non consta nada relacionado con tales feitos. O BNG da Pobra recibiu o informe da Policía Local correspondente aos partes do domingo 19 de novembro. Para a súa sorpresa non se recolle o suposto incidente protagonizado pola concelleira Genoveva Hermo, relativo á retirada por parte da edila da placa co nome de Anxo Rei Ballesteros, que o BNG colocara na Praza do Emigrante. Ben, esa solicitude de información que presentou o BNG o luns, como vos digo, recibímola onte, e exactamente, ou literalmente, di así: que comprobadas as follas de servizo do domingo día 19, nin na quenda de 07 15 horas, de 07 a 15 horas, asinadas polos axentes co número de placa tal, nin na quenda de 15 a 23 horas, asinada polo axente co número de placa tal, está asentado algo que faga referencia ao solicitado por vostede. Para os nacionalistas, que o informe da policía non recolleu o acontecido é sinónimo de ocultismo, demandan unha explicación do máximo responsable da policía local, o alcalde. De algún xeito, a policía local actuou con ocultismo o día 19 e non refliteu nas follas de servizo como era obligatorio, como é obligatorio recoller cada un dos feitos aos que acude a policía local, e moito máis, nomeadamente, do que estamos a falar, no que había sido requerida por un axente da Guardia Civil. Repito, esos feitos non foron reflectidos, non están reflectidos na folla de servizo, o que demostra un ocultismo da realidade e un ocultismo protector dos actos realizados, parece ser, aceptados, desde logo, polo grupo que sustenta o goberno e polo propio goberno, aínda que non pola concelleira, dicimos protexendo precisamente os feitos, ocultando a realidade nos diarios e á sociedade. Polo tanto, o BNG vai a seguir traballando e demanda e exixe unha explicación total por parte da Policía Local e do seu xefe máximo, non só o xefe da Policía Local naquel momento, que queira que este fora, sino tamén do xefe máximo da Policía Local, que é o alcalde.